Sí, vale. Bueno, bos días, grazas pola vosa presenza aquí. Outro día estaba pensando na presentación de Leonor Parcero, topei con palabras que me pareceron interesantes. Unha foi algo que me dixo un amigo meu, Xavier Louzán, en Moaña, me dixo que lle parecía que o tema do século era como se oculta un xenocidio. Como se oculta un xenocidio que está sendo retransmitido en directo pola televisión. O día antes, en Ourense, escoiteille a poeta Silvia Penas, que tiña ali unha actuación no contexto da Feira do Libro, versos dun poema que dicía: son as palabras as que construen a medida, por exemplo, da mentira. Efectivamente, coas palabras se pode construir un aparato invisibilizador que nos impida ver realidades, do mesmo xeito que tamén nos pode crear realidades alternativas, é dicir, ficcións. Por exemplo, a palabra xudeo, tal como foi construída polo réxime nazi, pois permitía invisibilizar a humanidade dos xudeos para aquela sociedade. O termo cascuda, tal como foi construído polos xenocidas Hutus en 1994 en Ruanda, permitía non ver, invisibilizar a humanidade dos Tutsis. Ou hoxe en día, por exemplo, en Estados Unidos, o termo alien permite facer desaparecer a humanidade dos inmigrantes latinos. E tamén, por outro lado, o termo terrorista, tal como o construe o sionismo, actualmente, actualmente non, durante décadas, permite tamén facer desaparecer a humanidade dos palestinos. Ben, cando eu era un mozo duns 20 e pico anos, chamábame a atención noticias sobre francotiradores do exército israelí que tiraban a matar contra nenos que tiraban pedras. E me parecía que había unha abismal desproporción entre acción e castigo. Entón, se querías entender, pois as xustificacións que se daban era loita contra o terrorismo ou autodefensa, dereito a autodefensa. E claro, eu daquelas non daba penetrado a través da neolingua sionista para ver cal era o motivo real que permitía explicar, a intención real que permitía entender ese tipo de desproporción. O motivo, a intención real, pois hoxe a entendo, é literalmente facer disminuir a calquera prezo e con calquera pretexto o número da poboación árabo-palestina en Israel, Gaza e Cisxordania. Claro, entender isto provoca arrepíos, é un entender arrepiante, estarrecedor. Pero estas cousas son as que consigue facer o que consiguen facer as palabras, que construen esa medida para coñecer, para catar a realidade. Leonor Parcero vai nos falar dun mundo de fake news. É un mundo de fake news, pois é un mundo no cal se desprezan as verdades obxectivas e os feitos. E un mundo así, pois é un mundo no que se despreza tamén a verdade e se despreza a vontade de veracidade e de coherencia. Fai uns días, Geoffrey Sachs decía, por exemplo, que o terrible do momento político actual non é só a falta de coherencia entre os discursos e as accións dos políticos, senón que
é que non hai nin siquiera vontade de coherencia. E, bueno, un mundo así, un mundo no que se desprezan os feitos obxectivos, no que se desprezan as verdades e a vontade de veracidade, pois dicía Hannah Arendt que unha das características principais do totalitarismo. Bueno, pois, aínda que non vivamos nun réxime totalitario, pois, como dicía Hannah Arendt tamén, as solucións totalitarias sempre son unha tentación. E hoxe en día, pois, o estamos vendo, non? Pois, no acontecer, non? Que temos en prensa diariamente, non? Dicía Hannah Arendt, o obxectivo da dominación totalitaria son as masas de individuos que non diferencian os feitos das ficcións. Por lo tanto, cando conformamos ese tipo de... xa non falamos de cidadanía, sino de masas, porque para ser cidadán hai que diferenciar os feitos das ficcións, pois estamos abonando o terreo ao totalitarismo. Incluso si, como Nietzsche ou Bátimo, pois pensamos que non hai feitos, só interpretacións, incluso así deberíamos diferenciar entre interpretacións de boa fe, que polo menos están apegadas ou intentan aproximarse con respecto aos datos brutos do real, das construcións puramente falsarias que, ademais, pois teñen unha utilidade concreta que valen na medida en que sirven aos intereses do poder ou dos poderes, sean cales sexan. Bueno, pois para axudarnos un pouquiño a deslindar este ámbito epistémico entre interpretacións de boa fe ou verdades, feitos obxectivos, fake news e mentiras deliberadas, pois temos con nós hoxe a Leonor Parcero, que é licenciada en Publicidade e Relacións Públicas e é experta en Comunicación Social da Ciencia. Impartiu docencia en FP e tamén en cursos de posgrao na universidade, tanto da Universidade de Vigo como a Autónoma de Madrid. Participou en múltiples congresos da súa especialidade, colabora de cote con prensa, radio, prensa, e ten 17 anos de experiencia profesional ás costas, nos que, entre outras cousas, vou destacar que foi responsable de comunicación do Centro Tecnolóxico de Telecomunicacións de Galicia, chamado Gradiant, foi socia fundadora e presidenta da Asociación Galega de Comunicación e Cultura Científica e Tecnolóxica, Divulgación, xestionou a Unidade de Cultura Científica da Universidade de Vigo e, a día de hoxe, compaxina a súa actividade como consultora freelance de comunicación científica, isto desde 2013, con actividades das que eu vin así en internet, parece moi bonita as regueifas de ciencia, e compaxina isto co cargo de responsable de cultura científica no Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur. Así que, sin máis, pois xa lle cedo a palabra. Moitísimas grazas pola presentación e moitísimas grazas polo convite e poder estar nesta xornada tan interesante para falar. Non sei se vai escoitar o vídeo cando reproduza, pero entendo que se estamos a falar hoxe de fake news, entre outras cousas, é porque o que nos preocupa é isto, en parte. Estes pequenos detalles de quizás non saber cal destas 4 imaxes é real. Hai unha imaxe que é real, non sei se sois capaces de distinguir cal é e cal non o é. Todas foron utilizadas polo propio Donald Trump e a súa campaña electoral e de marketing, pero hai unha que é real. Alguén sabe cal é? Das patacas fritas, sí, porque evidentemente non estaba disfrazado de papa. E sí que é certo que estas imaxes con persoas negras se utilizaron realmente en campaña para intentar captar o voto deste segmento de poboación que, polo que sea, igual non ten tan claro que quere estar do seu lado. Igual tamén nos preocupa isto, a ver si se escoita. Ciao, buongiorno. Benvenute e benvenuti alla mia conferenza su un mondo di fake news. Non sei se escoitastes, pero aí hai un perfectísimo italiano que eu non falo.
Para min esa é a miña voz, son as miñas expresións e non sei se sabería distinguir cando alguén está falando de verdade ou cando está falando pola súa boca unha inteligencia artificial. Este vídeo fíxeno en 3 minutos na miña casa, hai 2 días, vamos, unha cousa sencillísima. Pero despois de todo o que estábamos falando antes e de ver si hai ou non hai caldo de cultivo para que aparezan actitudes machistas, racistas, xenófobas e demais, creo que vou intentar explicar de alguna maneira como sí que partimos dunha base na que pode medrar todo iso, non? Non solamente en persoas en risco de exclusión. Eu vou poñer aquí en tela de xuicio o máis básico que sabemos e que sabedes, a ver que vos parece. Supoño, esta imaxe tamén está creada con inteligencia artificial, hai por aí pequenos fallos, pero é un óvulo con os espermatozoides. Cando nos explicaron como era a reproducción humana, nos dicían que, por exemplo, o óvulo está nun sitio, chegan os espermatozoides e o máis rápido entra. Estamos vendo temos un óvulo, digamos, pasivo, unha célula pasiva, e temos outras que son activas e o mellor, e o máis rápido, e o máis forte é o que chega e o que se queda co premio. Pois isto sabemos que non é así. O óvulo ten parte activa, libera sinais químicos para atraer os espermatozoides e participa da selección. Non deixa pasar a calquera, non deixa pasar o máis rápido, deixa pasar o que o óvulo quere que pase. E da mesma maneira tamén se bloquea para que non pase despois e non haxa varios espermatozoides que cheguen. Por que durante toda a nosa vida, non sei se no voso caso vos lo contaron de maneira diferente, nos dan esta perspectiva de que realmente o óvulo é pasivo, o espermatozoide é activo, reproducindo un pouco os roles de xénero da nosa sociedade ou como se quere que sexan eses roles de xénero. Outra cousa que é moi obvia é que os ovos que teñen a xema máis amarela son de galiñas que viviron mellor que os ovos que teñen a xema máis clariña, máis tirando a blanca. Non sei se considerades que isto é así. Xa vos lo poño en dúbida, verdade? Pois hai unha creenza moi extendida de que os ovos da casa de galiñas criadas mellor e alimentadas mellor son máis amarelos, máis laranxas neste caso, e tampouco é necesariamente así. Hoxe en día, un ovo ecolóxico, por exemplo, vai ser máis blanquiño porque precisamente non se lle poden meter eses colorantes ou esa alimentación que provoca a cor laranxa ou amarela nos ovos para que a xente pense que son de mellor calidade. O cor da xema do ovo non ten absolutamente nada que ver coa forma na que viviu esa galiña. Se estaba no chan, se estaba nunha xaula, pero todos estamos, digamos, convencidos destas verdades ou destas certezas e do discurso que nos contan. Cando falamos de fake news, non sei moi ben se neste contexto nos estamos referindo a estas noticias, a estas trolas fabricadas especificamente para enganar, pero eu vou abrir un pouco o abano e falar máis ben de desinformación, de manipulación, de fake news. Vivimos nun contexto no que non é solamente que despreciemos a verdade, porque non penso tampouco que sexa exactamente así, sino que igual non sabemos como chegar a ela. Somos incapaces de desbrozar e de decir isto que me están contando é certo, non é certo, que hai? Porque hai tantos intereses, non só políticos, sino tamén económicos, por suposto, de enganarnos ou de levarnos por un camiño que non sabemos xa como atopalo. Polo tanto, cando falamos destas trolas de fake news, normalmente queremos distinguir, ou nos gusta distinguir, estudiando o fenómeno de noticias en concreto, de contidos, de informacións que son a propósito falsas e que están construídas deliberadamente de forma enganosa ou absolutamente falsa desde o primeiro momento. Teñen aspecto de noticia, se nos venden como se fora unha noticia máis de todas as que estamos vendo, e teñen unha intencionalidade máis ou menos clara, pero existe esa intencionalidade e ten unha capacidade alta de viralizarse e hai unha motivación, busca algo, quere facernos chegar a un sitio
gastar os nosos cartos, botar a un lado ou a outro, ou ir xerando unha conciencia de algún tipo. O termo fake news tamén o debemos a Donald Trump, que o tiñamos aí ao principio da presentación, si ben xa existía esta expresión, fake news. Non sei se os acordades que na campaña electoral do ano 2016, pois Donald Trump pasaba todo o tempo dicindo esos son fake news, decía que todo o que aparecía na prensa que non era totalmente, non iba alineado co seu pensamento e coa súa ideoloxía, eran todo fake news. E o que fixo foi popularizar totalmente esa expresión e quedarnos con ela. Naquela campaña, unha das cousas que sucedeu foi que ao mesmo tempo que se iba minando a credibilidade dos medios de comunicación, se iban producindo noticias falsas en contra do adversario. E se fixo se buscaron aqueles perfiles en Facebook que se estudiaban os perfiles das persoas que estaban en Facebook para ofrecer noticias a la carta para cambiar para empuxar a súa intención de voto cara a un lado en concreto. Aquí, cando se fixo un pouco un análise do que estaba pasando e todas estas noticias falsas e da campaña contra Clinton, que era a rival que se presentaba frente a Trump ás eleccións, houbo medios e houbo granxas de likes, de trolls e demais que afirmaban que aquel que non tiña ningún interese ideolóxico, nin político de ningún tipo e que simplemente se inventaban esas noticias porque daba pasta. Porque cando un ten un titular espectacular, unha noticia super sorprendente que empeza a xerar clics, visitas e movimento e o que chaman engagement, eso tamén trae cartos. Entón, hai intencionalidades e hai intencións de todo tipo. Cando falamos de fake news tamén, non sei se estades familiarizados con outro tipo de termos, aparte de trola, que é un termo que a mí me gusta moito utilizar, porque estamos dicindo fake news, cando temos unha palabra que ademais é moi bonita, moi sonora, que é unha trola, que, bueno, a min ás veces tamén que nos queren meter a bordo, que é unha expresión non sei se moi do Morrazo ou se está extendida por toda Galicia, pero ao final son trolas. Hoax, que sería outra montaxe tamén de enganarnos. E este outro astroturfing ou intoxicadores serían estas persoas que están en redes sociais lanzando mensaxes con unha intencionalidade tamén e que están repetindo e que se meten nas conversas e que nos están dicindo para levar a nosa opinión por outro lado, que discuten amablemente, non como o troll, os trolls son outra figura, os trolls son perfís ou persoas que se meten na conversa para rompela, para facer teñen expresións fora de tono, teñen reaccións que nada teñen que ver co que se está falando, intentan desviar a atención sobre o que se está falando. Isto se ve claramente cando un entra nos comentarios dun xornal ou das redes sociais, cando vas á sección de comentarios, ves que sempre hai un pouquiño desto, hai un pouquiño de persoas que están repetindo amablemente a mensaxe, levando a conversa por un camiño, e hai outros perfiles que están insultando, están querendo reventar o debate e querendo que as persoas que están aportando outra opinión non queiran facelo. Porque aquí tamén hai un intento de que certas perfiles ou certas posicións teñan menos visibilidade e que fago, machacalas e reventar e pincho a pelota e aquí non xoga ninguén e despois poño eu a miña mensaxe como principal. Falabades antes tamén da posverdade, que un pouco consideramos verdade o que nós creemos que é verdade, sin pensar nos feitos, que tamén comentábamos antes de empezar, na que nos arrastramos por esas emocións que nos xeneran esas noticias ou ese ambiente de manipulación ou de noticias falsas que nos rodea e creamos como unha narrativa alternativa na que nos creemos o que nos gusta, o que nos satisface, o que vai xa coa nosa información. Do outro bando, temos os verificadores, que non sei se coñecedes maldita.es ou Neutral ou outro tipo de portais nos que un pode consultar a súa dúbida. Chegoume por WhatsApp a información de que está pasando esta cousa. É certo, é falso, e aí fan unha pequena investigación ou aportan os datos que xa teñen. Hai bots, que supoño que tamén estamos xa todos moi afeitos a escoitar o termo bots, que son verificadores.
e que están funcionando, penso que de forma relativamente positiva, incluso en redes sociais como X, antes Twitter, nas que ti podes engadir un comentario ou podes ter a inteligencia artificial que che diga isto é falso, ollo, cuidado, que está dando unha fotografía que é do ano 2019 e está falando dun feito do ano 2024. Bueno, que fai un pouco de verificador, pero tamén están os bots que son todo o contrario, que son programas informáticos que están programados para lanzar unha mensaxe nun tempo, porque nas redes sociais se priorizan os contidos que teñen moitas respostas, que son moi continuados, que están como moi concentrados no tempo, eso de repente salta a parte de arriba. Ti entras e estás vendo iso. Por qué? Porque hai moitas mensaxes sobre o mesmo tema que están sucedendo ao mesmo tempo, polo tanto o algoritmo identifica, considera que ese acontecemento ou que ese tema que se está tratando é relevante e o que fai é poñercho diante. Esta tarde penso que xa se vai falar tamén de redes sociales e de algoritmos, pero bueno, despois daremos un pouco de pinceladas. Polo tanto, estamos nun contexto de desinformación, non solamente de noticias falsas, sino que vemos que non sabemos a onde quedarnos porque temos moito ruído. Estamos como temos toda a información do mundo no noso peto e nos dá, a min polo menos, dá a sensación de que estamos un pouco perdidos e non sabemos a que agarrarnos. Pero non todo o que vemos ten mala intención, ás veces simplemente está mal formulado ou non estamos suficientemente alfabetizados mediáticamente, porque si ben as charlas non son a única solución, por suposto, sí que a educación e a formación e dar certas informacións poden axudarnos a coñecer os medios nos que nos movemos. Poden axudarnos a recoñecer se hai un contido que é satírico ou se realmente nos están falando en serio, porque ás veces vemos unha noticia e igual o primeiro que nos temos que preguntar é se é unha broma. Porque ás veces é unha broma, está en medios que teñen apariencia de medios, tipo o Mundo Today, ou se consultamos medios en inglés, The Onion, ou outro tipo de medios nos que pode ser unha broma. Pero tamén poden ser titulares espectaculares que vemos dun xornal que coñecemos, que temos un xornal local, por exemplo, no que temos toda a nosa confianza e vemos un super mega titular e dicimos, ostras, que pasou aquí? Un titular de clickbait para que entremos e despois lemos a noticia que contradice casi prácticamente o propio titular. E se ven aí non estamos falando dunha fake news, sí que estamos falando dunha noticia que nos quere levar, que nos quere enganar de alguna maneira para atraernos e para conseguir ese clic. O que desvirtúa, baixo o meu punto de vista, o medio por completo, porque un xa non sabe onde está. Porque ás veces os medios que consideramos serios ou con máis trayectoria están caendo tamén en este tipo de prácticas e nos desorienta. Temos tamén contidos que nos dan un contexto falso, contidos que están como mal interpretados, pasan moitísimo cos contidos científicos, ás veces querendo e ás veces sin querer, porque estes titulares que se dan de cando en vez de, non sei, de que se atopou a cura de tal enfermidade, se atopamos vida en non sei onde, aí están os titulares collidos tamén un pouquiño con pinzas, ás veces querendo, ás veces sin querer. E non todos os niveles de manipulación, non todos os niveis de desinformación ou de mala información son o mesmo, pero sí que siguen xerando ese ambiente, ese caldo de cultivo de que non sabemos moi ben de quen fiarnos e nos acabamos crendo noticias que non sabemos. Bueno, tamén é certo que o contexto que nos toca nos últimos anos, pasan cousas bastante insólitas. Non sei se hai pouco tempo podías imaginar que estivemos pechados na casa por un virus, estivemos pechados na casa con todo o que lo supoñía, con todo pechado, vivimos unha pandemia, un momento, que é excepcional na vida de todos nós. Creo que ninguén vivirá antes unha situación así. E despois nos chega moitos momentos excepcionais, despois un apagón que non durou tanto, pero que xerou, non sei se vos pasou, pero a min xeroume unha sensación de estamos outras na pandemia, fun ao súper, non había papel higiénico, dixen, xa está, estamos nela outra vez, non hai papel higiénico, e empezaba a escoitarse. Eu estaba no Concello de Vigo cando foi o apagón, nunha actividade de divulgación científica, nun cineforum, no que estábamos vendo unha peli, había adolescentes tamén e alumnado de formación profesional.
seguimos a actividade sin micrófonos, saín á praza do Concello, a Praza do Rei, en Vigo. E ali só se falaba de guerra. Non hai luz en toda Europa. Foron os rusos, foron os de Ucrania, eran como unha serie de alarmas e de, non, mira, porque está aquí, que están dicindo, os poucos que ainda tiñan conexión, estaban dicindo, e digo, bueno, pois nada, outra vez estamos nun mar de incertidumbre, de desinformación, que eu só pensaba, ai, e os meus fillos, cada un nunha escola, e xeran unha inseguridade, un medo, que é moi fácil de explotar despois. Pasa tamén con outro tipo de contidos que buscan xerar ese medo, xerar esa inseguridade con contidos científicos para que fagas ou non fagas ou para que confíes ou desconfíes, porque tamén abordaremos o tema da confianza. Pero que pasa? Por que este tipo de noticias se viralizan tan rápido? Viralízanse moi rápido porque despertan en nós emocións fortes, porque ou nos cabrean, ou nos sorprenden, ou estamos moi de acordo co que nos pensamos, está alineada totalmente con o noso pensamento e dicimos, tiña eu razón. E digo, vou ser o primeiro en compartir isto, porque levo dicindo isto durante moito tempo e agora está aquí, está na prensa, está nesta páxina web. Eu quero ser o primeiro en compartir. Son contidos normalmente tamén novidosos e eu quero ser a primeira en compartir un contido novidoso e que todas a miña rede de contactos diga, estás moi ao día, estás super informada, eres unha fonte interesantísima. Entón, xogan un pouco con eso, coa emoción, coa necesidade de estar no grupo. Tamén vexo noticias que encaixan totalmente co que pensamos no meu grupo, cos meus amigos, ou coa miña familia, ou coa xente que ten unha ideoloxía similar, e colles e fas reenviar. Pum, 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 e empezas a reenviar e xa está iso en marcha. Por outra banda, como comentaba antes, os algoritmos das plataformas privilexian os contidos e os usuarios máis activos. Un usuario que desaparece dunha rede social ou deixa de publicar tarda moito tempo en volver a estar arriba. Eso pasa tanto en Facebook como en Twitter como en Instagram e en todo tipo de redes. Un usuario activo aparece máis veces, co cal igual non teño que perder moito tempo en comprobar se o que estou dicindo é certo, porque o que quero é sair rápido para que a xente veña, me visite a min, ter moito contido. Tamén os contidos que provocan máis engagement. O concepto de engagement ás veces se confunde un pouco, non só son as visitas, sino tamén as reaccións. É un índice que se calcula vendo os clics no contido, os comentarios, os likes, os enviar a meus amigos cando un preme para enviar, cando fago un pantallazo, toda esa información o que fai, ou cando gardo, non sei se son usuarios de redes que permiten guardar o contido para que só ti vexas o que tes guardado. Todo eso fai un índice para ver cal é o engagement dese contido. Se eu son influencer, vou cobrar máis se teño un engagement moi alto, e se son un partido, unha organización que quere ter moita visibilidade, pois busco ter ese engagement. Se son un medio, por supostísimo, porque o meu modo de vida pois depende do número de visitas. Porque aquí, non sei se entrastes a primeira hora ou se entrará pola tarde, tamén no cambio de modelo que houve dos medios de comunicación desde que están na rede e de como gañan os cartos, de como son rentables os medios de comunicación, tamén os tradicionais, porque este paso de papel a digital, o mellor modelo de negocio non está totalmente establecido e se caeu de alguma maneira nunhas prácticas que se ben non son mentir ou directamente manipular, tampouco, pois están un pouco na raya, están aí un poquinho no límite, quizáis pola propia supervivencia. E nada, despois temos a posibilidade de ter bots que están facendo todo o traballo. Falabades antes de que moitas veces ou moitas veces pensamos que as persoas que creen en noticias falsas ou que creen en pseudociencias ou que están nun posicionamento alonxado do noso, consideramos que son persoas con baixa formación. Non sempre é así, vale? Ás veces é xente que está superformada, pero que mellor non ten unha alfabetización digital tan profunda por un tema de xeración ou de circunstancias persoais,
pero sí que influye na viralización que o que é a masa social, a poboación dunha zona determinada, dun país ou dunha área determinada, coñeza como defenderse perante a desinformación, coñeza como funcionan as plataformas, coñeza como funcionan os medios de comunicación, como funciona a televisión. Realmente estamos agora moi asustados ou alarmados ou de alguna maneira previdos fronte á inteligencia artificial ou a situación que estamos vivindo agora con estas noticias falsas, pero as noticias falsas e a manipulación existiron sempre, desde que as persoas somos persoas e nos comunicamos e transmitimos información. Houbo mentiras, houbo trolas, houbo manipulacións, houbo versións da historia que igual non son tan axustadas a como pasaron as cousas. Por quen escribe a historia? Quen interpreta a historia? Quen interpreta os datos? Que tamén entraremos aí. Pero sí que se está vendo que, de alguna maneira, o freno que lle podemos poñer é a alfabetización digital e a alfabetización mediática. E a resposta? Non sabemos. Non sabemos moi ben exactamente cales son os mecanismos que nos leva a creer nas cousas que creemos, pero parece que aí pode haber unha barreira. Hai estudios que ven o ese índice de alfabetización e nos países onde hai unha alfabetización máis alta están máis protegidos. Están aí a cabeza Finlandia, Noruega, Dinamarca, Estonia, que son países que ademais teñen moita participación cidadá digital. Están moi afeitos a participar e teñen, calculan aí o nivel en PISA, o porcentaxe de persoas que teñen estudos universitarios e a confianza nas institucións e a confianza nos medios. O termo confianza a min me xera tamén así un pouco de non dúbidas, pero que ás veces habería que definir que significa confianza. En principio, en España temos bastante confianza nas institucións, a pesar deste ambiente que parece que estamos vivindo, de que non confiamos na ciencia, non confiamos nas institucións, non confiamos en ninguén. Aquí chegou un problema, todos nos puxemos unha vacina, ou casi todos. Reaccionamos bastante, estupendamente ben a poñer unha mascarilla. Todo foi, digamos, seguindo o cauce que nos estaban indicando que era o mellor para parar ese problema que estábamos tendo. Temos un nivel de confianza alto que xa veremos se rompe, se continúa ou que o que pasa. Por outra banda, a polarización da sociedade tamén fai que esas noticias se reproduzan máis, unha vez máis, porque está apoiando o meu ou está en contra do outro. Estamos nestes dous extremos, dos que estás conmigo, estás contra min, e estamos así, co cal collemos e vemos algo que dixo un dos nosos ou unha das nosas, ou se o dixo un dos outros, pois confiamos máis, confiamos menos, reenviamos se esa mensaxe ataca a quen nos queríamos atacar. E despois está o efecto burbulla, e é que efectivamente as redes sociais premian os contidos nos que nos pinchamos e nos coñecen. Sempre digo, Instagram a mí me mira dentro da miña alma e sabe exactamente que quero comprar. Sábeo, porque digo, carai, isto que me posa aquí, pincho xa, añadir al carrito. Porque sabe quen somos, porque ve onde pinchamos, que comentamos, que contidos nos gustan, e fai o mesmo coas noticias. Non pensedes que os reels que vos salen son os mesmos que lle sale a persoa que tedes ao lado. Son exactamente para vos. Entonces vai xerando como unha cámara de eco e unha especie de burbulla na que eu penso que o sentir xeral é o meu. Digo, todo o mundo pensa igual, teño razón, estamos todos de acordo en que isto é así. Igual hai outra burbulla ao lado que di exactamente o contrario. Pero claro, ti non o sabes porque estás aí metido. Tampouco facilita as cousas ter muros de pago en tantos contidos, se eu quero contrastar ou se quero buscar tanto en revistas científicas como en prensa. Hai moito muro de pago que me impide. Pero eu estou vendo cousas que están alimentando, que me están reafirmando. Quérome deter un momento no papel que ten o buscador de Google, non exactamente nas noticias falsas, pero sí como ferramenta. Entendo que casi todas ou todos utilizamos Google como buscador predeterminado. Coñecedes outro? Sí. Están sustituindo as intelixencias artificiais os buscadores, os motores de búsqueda tradicionais
pero Google está reaccionando, que faz unha búsqueda e tes aí un primeiro parágrafo no que a inteligencia artificial resume todos esos resultados que están aí aparecendo. As búsquedas de Google tampouco nos ofrecen o máis relevante, tamén nos ofrecen cousas a nós. Os primeiros resultados que aparecen nas búsquedas de Google normalmente, ademais, son tendas, negocios, cousas para comprar. Xa podo eu estar buscando información sobre como funciona, non sei, un amplificador dunha guitarra, que non vou ter esa información. Para chegar aí terei que pasar 2 páxinas. O que vou atopar é onde comprar amplificadores. E esta é unha decisión de empresa que, neste caso, para min rompeu un pouco o que é a internet para min, porque non son capaz, non son quen de atopar información veraz de forma sinxela. Antes deste cambio e deste xiro no modelo de negocio do buscador Google, que son os mesmos que decían Don't be evil, non faz o mal, ti tiñas un primeiro resultado que era o máis relevante e buscaba a calidade dos contidos, que non foran copiados, que non estiveran os contidos repetidos, que non foran solo enlaces para facelos subir, que fora relevante con respecto á búsqueda que ti estabas facendo. Neste momento iso cambiou e hai un resultado totalmente personalizado para ti e, en xeral, as primeiras cousas que aparecen son para que fagas gasto, porque as empresas pagan para estar arriba, para que as atopes e para que a xente compre, porque agora, compramos por internet, co cal temos un montón de factores que non nos facilitan para nada atopar información veraz, nin saber casi en que terreo nos estamos movendo. Non é que se oculte un xenocidio, está á vista de todos, pero igual está mezclado con moitas cousas que nos xeran un ruído que non acabamos de discernir, porque realmente é moi difícil ter a capacidade. Estar todo o día alerta non é algo que lle guste a ninguén. A ninguén. E o que faz é xerar un cansancio e estar farto e dicir, pois non entro máis. Xa estou cansada, non leo a prensa, non entro nas redes sociais. Como xa dixen, as trolas estiveron aí sempre. Que pasa? Que temos que coñecer as ferramentas coas que traballamos, claro. Antes de que houvese medios de comunicación, chegou a posibilidade de escribir. Pois hai, nos primeiros escritos, temos escritos que sabemos que son parciais canto menos, que contan unha versión da historia. Sabemos que, esta imaxe que temos de certos personaxes históricos, estamos agora desbotando as teorías ou vendo que igual non era tan así. Que se nos contou de Cleopatra, guapísima, que utilizaba a súa sexualidade para enganar os homes con moitos ama. Cleopatra que casou 2 veces, únicamente, que, sí, era unha muller intelixente, pero parece que non é a personaxe que nos queren vender, porque quen escribiu a historia de Cleopatra foron os seus inimigos e os que querían, de alguma maneira, arrebatarlle o poder a ela e ao seu esposo. Pero nos chega esa versión. Nos chega que Cleopatra era así e nos lo creemos, facemos pelis e seguimos traballando nesa imaxe. Chegou a prensa escrita, chegou a radio. Aquí na imaxe tedes o clásico da Guerra dos Mundos de Orson Welles, que isto díxose que era falso antes de empezar, pero sabedes a reacción. Imos morrer todos, chegaron os extraterrestres, a pesar de que se dixo antes de empezar de que era unha ficción. Tiña visos de veracidade, tiña aspecto de ser real, mas non o era. As fotografías con espectros, non sei se aí distinguides aí no lado que hai un fantasma. Como vai mentir unha fotografía? Aí hai un fantasma, non? Védelo, non sei se se distingue. E despois esta prensa, a prensa que, que tamén ten os seus intereses e que tamén, de alguma maneira, aínda que se nos vende como obxectiva, casi nada nesta vida o é. E desde sempre houbo cabeceiras e houbo titulares, noticias e eventos que cambiaron o curso da historia e que realmente igual non eran certo. A foto é do Acrazado Maine, que xa coñeces todos o que sucedeu. Seguimos creendo nas trolas. Sigue habendo, cando hai unha crise, ningún tipo de pensamento crítico. Cando non hai crise, seguimos sin ter pensamento crítico e sin analizar a realidade, quizáis coa calma coa que deberíamos.
Non é cuestión de decir que sexa culpa nosa, que nos enganen, porque non quero chegar a esa conclusión de ninguna das maneiras. O que quero dicir é que é difícil. É moi difícil situarse, moi difícil saber, e se non teño un ollo entrenado, podo creer que esta imaxe, por exemplo, é certa. Porque vivimos momentos inimaginables cando pasou a Dana en Valencia. Quen iba a imaginar esa foto de coches amontonados na rúa, que nos pode parecer ciencia ficción e foi real. Podo creer que un bombeiro rescatara un bebé que estaba solo, e non foi certo. Pero tamén seguía aí unha narrativa de hai miles de muertos ocultos, e eu dicía, a ver, se hai miles de mortos, haberá miles de familias que estarían, pois non sei, collendo o coche para ir a Madrid e matar non sei, facer algo gravísimo, porque parece como que perdemos un pouco a perspectiva, e é normal ata certo punto, porque somos humanos, nos equivocamos, porque estamos moi intoxicados e hai moitas informacións que nos chegan e non sabemos diferenciar. E, aparte, o noso cerebro, a nosa mente traballa con atallos. Estes atallos podemos chamarlle os nesgos, que son os sesgos, nesgos cognitivos. Que nesgos nos afectan cando falamos de información, sobre todo? O de confirmación, se hai unha noticia que di o que eu xa pensaba de antes, pois me la creo, non? Porque, de novo, eu tiña razón. Un nesgo de disponibilidade. Se hai algo que a mí me sona que pasou hai pouco, eu agora son máis proclive a creer que vai vir outra pandemia que no ano 2005. Agora digo, pois pode ser, non? Porque acaba de suceder. Hai un efecto de verdade ilusoria, que é isto de a mentira 1000 veces repetida parece verdade, cando tratan de poñer na boca, se repiten moitas veces a mesma mensaxe, e tratan de poñelo tamén na boca da poboación para que sexa a poboación a que replica esa mensaxe, e, polo tanto, xa non sona como unha verdade. Por que? Pois porque lo dice todo o mundo, pois é así. Un sesgo de credibilidade, é dicir, creemos que según quen o diga, creemos o que nos di ou non, e despois a parte de que quero creer o que a mí me provoca unha emoción. E de aí o tema da posverdade, na que eu monto unha narrativa e unha realidade igual paralela ou non, na que creo o que quero creer. E, por último, aí falta un ao final, de Backfire, que é un efecto curiosísimo, que é cantos máis datos lle das a unha persoa que está... Pois eu creo que o home nunca pisou a lúa. E ti lle dis, pum, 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 empezas a soltar datos e o que xeras é unha radicalización na outra persoa en lugar de convencelo. Isto pasa en moitas ocasións. Eu que estou máis afeita a estudiar ou a ler temas sobre pseudociencias e por que as persoas caen en pseudoterapias e demais, chega un momento no que non somos para nada razonables, non queremos escoitar e me dá igual o que me poñas enriba da mesa. Porque ás veces é un tema de fe. Tanto a crenza nunha ideoloxía política ou nun líder político, como a crenza nunha pseudoterapia, nunha pseudocosa, pseudociencia, porque xa non é unha cuestión de fe na que os feitos non importan e xa non podes convencer a esa persoa. Pero menos mal que a ciencia é obxectiva, non? E podemos... Podes falar, Carme, podes decir, a ciencia para min non é obxectiva, non. Tampouco, digamos que me xera desconfianza, si unha mirada crítica, porque a ciencia ten detrás unha historia de machismo, de racismo brutal, e o que temos que ter é unha mirada crítica. Aquí traigo un par de exemplos e de temas que quero poñer enriba da mesa, porque cando falamos antes do machismo e de como se está reaccionando a este cambio de tendencia, a esta perda de privilexios ou a este quitarse ese nesgo e de ver un pouco, poñer, polo menos en tela de xuicio, se o que me están contando é certo ou non, porque hai feitos obxectivos e hai feitos obxectivos que se poden interpretar ou malinterpretar e hai cousas que nin tan sequera son feitos. De onde partimos? Partimos do home branco e sano, polo xeral, como medida de todo. Ese é o estándar, o home. Non dicimos a humanidade, dicimos o home. Os libros de anatomía son homes. Sempre falamos do home como
a universalidade como o todo e a muller como a excepción, como o outro. Este non é un fenómeno novo, ven desde, bueno, temos aí Aristóteles no século IV, o home é un feito indiscutible e a primeira desviación é o nacimento dunha femia, unha aberración, pero que supón unha necesidade natural, claro. Necesitas unha femia, pero é unha aberración e é o diferente. O cal posiciona as mulleres, te obliga a comportarte como unha minoría e a estar reclamando cando realmente eres a metade da poboación. Charles Darwin, que é un personaxe que tamén é como moi blanco, e moi que normalmente non sinalamos de fillo do seu tempo, pero aparte de ser fillo do seu tempo, pois nas súas cartas recollía que, bueno, evolutivamente, pois as mulleres non podían ser igual que os homes, non eran igual de intelixentes, está recollido do seu puño de letra nas súas cartas, basándose en que? Porque aquí é a pregunta, hai cousas que damos por feito e igual están baseadas nunha mala interpretación, nunha nula interpretación ou nun prexuicio que xa estaba de antes. Os científicos e as científicas se din e queren ser e deben ser o máis obxectivos posible. Pero son persoas e son fillas do seu tempo. O problema está en cando se empeza a poñer unha mirada diferente e eses tempos cambian, en se hai unha reacción ou non hai unha reacción. Para mí é máis ou menos comprensible que Darwin dixera eso. Bueno, vamos a decir que sí, pero hoxe en día seguimos nunha falta de perspectiva de xénero, por exemplo, en materias que consideramos que son totalmente obxectivas, como a ciencia e a investigación científica en todos os seus campos, e non chegamos a pensar en que os mesmos nesgos que están afectando a outros terreos tamén afectan a ciencia. E non temos suficientemente entrenada a nosa capacidade crítica como para preguntarnos se o que nos están dicindo é así ou non é así, ou se hai evidencia de outra cousa. Gústame ás veces traer o exemplo da guerreira vikinga de Birka, porque é un caso paradigmático no que nun enterramento atopouse unha tumba dun guerreiro. Sempre se considerou que as mulleres vikingas eran como un adorno das lendas, que non había mulleres vikingas que guerreaban, que tiñan un papel, como todas, máis doméstico e demais. E apareceu un día unha tumba, no 1880. Nesa tumba había 2 cabalos sacrificados, puntas de flecha, unha espada, pezas dun xogo no colo da persoa que dicía que era un estratega, un guerreiro, un líder. Sempre se considerou que ese esquelete desa tumba era un home. Tanto en 2014 como en 2016, unha investigadora puxo en dúbida, dixo, pois a min estes osos paréceme que son de muller. Que pasou? Pois que houve unha reacción da súa propia academia, do seu ámbito, dos expertos do seu ámbito, que dixeron que estaba tola, que como iba a ser unha muller, que era imposible, que tal. E uns anos máis adiante, no 16, unha compañeira farta das burlas e da actitude que tiveron os compañeiros, investigadores, hacia esta compañeira, decidiu facer un análise de ADN deses restos, que resultaron ser unha muller. Todos os enterramentos vikingos teñen mulleres guerreiras? Probablemente non. Pero por que nos negamos e por que non aceptamos o noso propio sesgo para analizar o que temos diante? Porque vimos condicionados dunha cultura, vimos condicionados dunha tradición, temos os nosos propios sesgos persoais, temos as nosas propias presión de grupo. Entón, para min este é un dos exemplos e este outro que máis visibiliza o tema do nesgo, porque ti non tes por que nin aceptar nin non aceptar radicalmente algo, pero o mellor tes que facerte algunha pregunta. Simplemente facernos preguntas cambiaría probablemente o panorama. No caso das pinturas rupestres. As pinturas rupestres, todo o mundo sabe que son pinturas de animais que facían os cazadores para exorcizar sus miedos, para ter o favor dos deuses ou non sei de quen, e pintaban nas paredes escenas de caza. Pode ser que non sexa así. Aparte de que empezamos a saber que as mulleres tamén
cazaban, porque se están estudiando, comunidades que viven illadas da civilización tal e como vivimos hoxe, viven de outra maneira, no que hai mulleres que cazan con normalidade e estamos vendo que eso puido pasar así. Que pasou coas pinturas rupestres? En algúns asentamentos, en algúnas covas de Francia e perdoade, pero xa non sei se en algún país máis que teño por aquí, e de España, fixeron unha análise desas pinturas. Observouse que as mans e esas pegadas que pintaran esas pinturas tiñan unha morfoloxía que era feminina. En aquel momento, o dimorfismo sexual estaba máis marcado na forma das mans e se determina que o 75% son pegadas femininas. Cal é a reacción? Que non, que como vai ser? Serán adolescentes, serán homes pequeniños, pero mulleres non, non poden ser mulleres. Sabemos ao 100% que son todas mulleres? Non o sabemos, pero resulta que isto que explica este estudio se está replicando en distintos emplazamentos. Isto sabemos que en ciencia, cando unha cousa, unha hipótese que eu teño e unhos indicios se replican unha e outra vez, pois ten visos de ser verdade ou de estar preto da verdade. Hai pinturas que fixeron homes, sí. Hai pinturas que fixeron mulleres, pois probablemente tamén, e non temos que estar totalmente cegos, o xénero totalmente cegos, e quedarnos coa primeira interpretación que aparece sin facernos, polo menos, unha pregunta de quen está interpretando eses datos ou quen nos está dando a información. E despois está tamén o punto de vista de como nos contaron a evolución, porque nos progresamos e somos humanos e somos avanzados porque fixemos ferramentas de caza e porque comemos carne e consideramos que a evolución vai, digamos, da man das cousas que consideramos masculinas. Por que non consideramos que favoreceu a evolución construir outro tipo de aparellos que nos fixeron a vida máis sinxela, que non son necesariamente aparellos de caza? Pois eu que sei, unha xarra, nese momento tería tamén a súa importancia. En cambio, a nosa interpretación sempre vai a favor da actividade que considerábamos que era exclusivamente masculina e máis. E en ciencia e en investigación, pois tamén hai nesgos. Teño aquí varios misterios da vida. O misterio dos infartos e dos síntomas atípicos, este supoño que vos la sabedes, de que din que os síntomas de infarto nas mulleres son diferentes que nos homes, non se ensinan, non se explican igual de ben nas carreiras cando se forma os médicos. Sabemos por estudios que tamén en Galicia se atende máis tarde e peor as mulleres que acuden a un servicio de urxencias con un infarto, porque se tarda máis, co cal a recuperación é peor, porque o dano é maior, e isto pasa porque non se recoñecen os síntomas. Pero eu aquí quero sinalar síntomas atípicos. Atípicos con respecto a que? A unha persoa? Non somos persoas as mulleres? Son atípicos? Bueno, atípicos serán os homes, si queres. Aquí hai unha serie de síntomas que poden sinalar unha cousa ou a outra, pero que tamén chamarlle síntomas atípicos. E este discurso que me estou apropiando aquí, non o fago eu solo, sino que tamén o fai a Sociedade Española de Cardioloxía. Non é unha cousa que eu me estea aquí observando porque son moi inteligente. O misterio das vacinas da Covid e a menstruación, donde se empezou a ver que ese ruxe, esas conversas entre mulleres de que, oye, pues tiven un sangrado despois de poñer a vacuna, pues mulleres menopáusicas que sangraron despois, mulleres as que lles afectou o ciclo, e isto, que pasou? Que non se previu, vale, non houve moitas mulleres nos ensaios, correctísimo, pero a segunda derivada é que tampouco se rexistrou. Nas consultas, cando unha muller aparecía con este tipo de molestias, os médicos, médicas e enfermeiras teñen un sistema de rexistrar efectos secundarios e tal, de medicamentos, de vacinas e demais. Pois, claro, cousas de mulleres, non se rexistran. Tuvo que ser, despois de moito tempo, moitas mulleres falando en redes, en prensa e demais, que se prestou atención a este fenómeno, porque nin tan sequera doutoras mulleres ou enfermeiras estaban registrando isto porque, de alguna maneira, son cousas de mulleres que non se poden extrapolar á poboación, ou non sei moi ben cal é o motivo, pero esta perspectiva que ten unha visión masculina. O misterio do embarazo, non sei cantas persoas das que estás aquí estivestes embarazadas, pero ti, se estás embarazada e estás enferma, te fastidias. É dicir, non sei que darche,
non sei, non podes te aguantas colos síntomas, non podo darche nada, mulleres, bueno, vemos aí un pouco de cambio con mulleres con problemas, con enfermidades mentais que se vían obligadas a parar o seu tratamento durante o embarazo. Non estou aquí querendo dicir que haxa que experimentar con mulleres embarazadas, facer estudos e ensaios clínicos con mulleres embarazadas, pero igual recoller os datos do que pasa para ver a posteriori como van pasando as cousas, tampouco estaría mal. E, de novo, é poñer unha mirada diferente ao que estamos dando por feito. Que máis? Bueno, diagnósticos tardíos ou potencialmente graves. Un día, facendo unha conferencia deste tipo no hospital, achegouse a min un médico residente que me dixo: tes que engadir na diapositiva o tema das migrañas. Porque as migrañas son un problema absolutamente incapacitante que afecta esencialmente ás mulleres e eu teño a teoría de que non hai máis investigación porque afecta máis ás mulleres. Digo, bueno, vamos a ver, parece que sí, que afecta máis ás mulleres e tampouco temos moito tratamento, moita solución. E o misterio dos medicamentos que non funcionan en mulleres ou funcionan mal. Porque resulta que as mulleres non só son versións dos homes máis pequeniñas, tamén teñen características propias. O mesmo, pois xa sabedes, o caso dos accidentes de coche que tes máis probabilidades de falecer e de estar grave que os homes, por como estamos configuradas, como son os sistemas de seguridade e demais. Temos máis posibilidades de, pois non sei, de que nos pasen un montón de cousas malas que cabrean un montón porque temos unha mirada na que o home é o estándar e é o universal. Entón, coas noticias, coa ciencia, coa cousa co que nos emprendamos, compre ter unha mirada sempre crítica e coñecer o método científico, que aínda que ás veces se lle escapan cousas, é un bo método e é o que temos e nos achega a verdade. É verdade que é certo que a veces hai unha conclusión e mañán hai outra, pero aí está a súa fortaleza, que cambiamos en función das probas que temos e dos experimentos que facemos e do que vai sucedendo. En España, como vos dicía antes, hai bastante confianza na ciencia. A FECIT, que é a Fundación Española de Ciencia e a Tecnoloxía, fai cada 2 anos unha enquisa de percepción social da ciencia na que se fan unha serie de preguntas de que pensa sobre a ciencia, que pensa sobre os científicos, tamén sobre certos coñecementos, pois cantos planetas hai no sistema solar e funcionan os antibióticos para o resfriado, este tipo de preguntas para ver un pouco como está, pero tamén preguntan polo interés polos temas científicos tecnolóxicos, a imaxe social da ciencia e dos científicos e científicas. E todos, con todo o mundo, contesta que estupendo, que teñen superconfianza na ciencia e que as persoas que se dedican a investigación pois que están moi ben consideradas solo por detrás dos médicos e aí a par con docentes e demais, pero e que cobran pouco, que deberían cobrar máis, ter unha vida tal. É certo que hai bastante confianza en España na ciencia. Xa non sei se hai interese ou se coñecemos o método científico. Eu, ademais de todo o que contaba antes o compañeiro, tamén fago un pouco de investigación sobre comunicación social da ciencia e un día tive unha idea. A min sempre me parece que estas enquisas de percepción social da ciencia e outras que se fan teñen tamén un sesgo. Creo que teñen un sesgo de deseabilidade. Que quere dicir? Usted que ve na televisión los documentales de la 2, pois non che vou dicir que vexo La Isla de las Tentaciones. Entón, se a mí me preguntan se me interesa la ciencia, que digo? Que me interesa mogollón. Hai unha ferramenta que se chama Google Trends, na que ti podes consultar as búsquedas por áreas e por data. Estas son de España. E eu busquei o bloque dos temas que Google considera ciencia. Búsquedas que escribe a xente. Neste caso non é o que devolve, sino o que as persoas escribimos na caixiña. Eles agrupan por temáticas e unha delas é temas científicos. E estos son as gráficas desde 2014 ou 2018. Sí, porque vexo fatal aquí está pequeniño eu, vexo fatal, xa necesito outras gafas. E vemos que está bastante variable, non? Hai outros temas que son máis planos. Alguén ve algún patrón? Bueno, ademais na pandemia. Vemos outro patrón? Este é un ano. Con tantos docentes na sala, vamos a ver. Interesa a nosa ciencia ou queremos facer os deberes?
Porque eu digo que me interesa a ciencia, pero cando ninguén me ve, igual non teño tanto interese por buscar ou por interesarme ou por tal. Ademais, fixen outras búsquedas. Esta, por favor, collede a validez científica deste experimento tamén con pinzas, que eu sempre describo como unha curiosidade, e que, claro, nos confiamos mogollón na ciencia, pero estas son as búsquedas de evidente, que tamén temos unha anomalía. Mirade a data da anomalía. As cousas van fatal, hai un virus, vou preguntar a vidente, ou o vidente. Temos aí un pico, claro, na pandemia, coa incerteza que se instalou, e vamos a buscar a un vidente. Na maior parte dos países, a maioría de xente confía na ciencia. Aquí tamén. En xaneiro deste ano publicouse un estudio que a min persoalmente me impactou bastante, porque eu tiña unha idea preconcebida sobre a confianza na ciencia e a ideoloxía. Eu estaba convencida de que as persoas máis progresistas, de esquerdas e demais, non no extremo, porque tamén hai unha esquerda moi pseudocientífica, pero, bueno, que as persoas máis progresistas tiñan máis confianza na ciencia e as persoas máis conservadoras e religiosas tiñan menos confianza na ciencia. E chegou este estudio para romperme a min tamén o meu propio sesgo e explicarme que, bueno, que igual as cousas non son así. As cousas son así en Europa e en Estados Unidos, donde sí que hai esa relación aparente entre ideoloxía e confianza na ciencia e nas institucións. No resto do mundo, ao que normalmente non lle preguntamos por estas cousas, non é así. Non hai esa aparente correlación. Hai países onde os conservadores están coa ciencia e a xente progresista non. E que quere dicir este estudio? Quere dicir que unha correlación que estábamos dando por certa no occidente cercano, no que queremos pensar que somos os civilizados, estamos dando por certa aos académicos unha falta de confianza na ciencia, estamos dando por certo que a ideoloxía influía na confianza, cando realmente non replica noutros entornos. E que é o que se está vendo, o que se viu con este estudio e con outros, é que a confianza na ciencia e nas institucións está directamente relacionada cos mensaxes que lanzan os meus líderes políticos e os líderes da miña ideoloxía. Co cal, se os meus lanzan unha mensaxe a favor ou en contra da ciencia, eu vou ir máis por ese camiño. Casualmente, en Europa e en Estados Unidos, pois sucede que os máis conservadores están máis alonxados da ciencia, pero non é así na Europa do Leste, non é así en África, non é así en Asia, o sea, en zonas enormes con moitísima poboación. Co cal estábamos equivocados con esta percepción e non hai unha correlación directa coa ideoloxía, senón igual cos líderes políticos. Creo que co tema das fake news os estudios están amosando exactamente isto, que non é que eu por ser de esquerdas ou eu por ser máis de dereitas vou ser máis crédulo ou vou a creer unha mensaxe ou outra, sino que vou creer máis o que diga o meu líder de opinión, pois por este tema de pertenencia, por este tema de grupo, polos meus propios sesgos que me están confirmando. Se a persoa que está liderando a miña opción política confirma a miña crenza e aporta información que vai na miña línea, vou non creer. Isto pasa na ciencia, pasa na política, replícase en moitos campos. Entonces, a idea sería, o que eu intento transmitir con todo isto, e casi un pouco como conclusión, é que hai que ter unha mirada crítica ante todo. Neste mundo de trolas, neste mundo de verdades, neste mundo de exceso de información ou de pouca información, para min é excesivo. Eu xa levo un tempo que non abro prácticamente o xornal, intento informarme, non sei como, pero moi pouco, porque verdadeiramente supón un traballo moi activo informarse das cousas que pasan e de por que pasan ou cando pasan a veces, non? Como podemos esquivar as trolas? Pois contándolle a todas as persoas que coñecemos que sigan como un mínimo filtro, un pequeno patrón de que comproben de quen é a fonte, quen é o autor, cal é a data da noticia, fixarnos agora un pouco nas fotos, pero claro, a mí xa me resulta casi imposible saber se unha foto é real ou é xerada por inteligencia artificial. Tampouco é que me preocupe moito, porque xa me estaban enganando antes. Eu antes vía un Photoshop e tampouco o identificaba. Entonces, bueno, incluso agora tamén te la poden colar.
Non é que das imaxes pero sí que creo que aporta máis confusión. Hai que ir máis aló do titular, hai que comprobar se non se trata dunha broma, un medio satírico, como falaba ao principio, hai que pensar se a noticia di exactamente o que quero oír e decir, jolín, xa sabía eu que as cousas eran así. E ver se foi moi viral e reenviada moitas veces. Este normalmente tamén é un filtro, pero claro, ás veces hai noticias que tamén son verdade e son moi curiosas e se reenvían moitas veces e son certas, pero hai que intentar ver como paso a paso, ir filtrando e analizando. E se podemos consultar cos verificadores ou con persoas expertas que saiban do tema. Ao final, a conclusión é que en ciencia, na vida, nos medios e en todo o que recibimos, hai que intentar previamente estar formados e formar o noso entorno de onde nos estamos movendo, cales son as características e como temos que actuar e despois ter unha mirada crítica e un pensamento crítico ante o que nos están poñendo diante, veña de onde veña, da ultradereita, esquerda, do centro, de onde veña. Debemos manter unha posición non de escepticismo total e dicir nunca pisamos a lúa, pero sí de pensamento crítico e de analizar o que nos están botando por diante. Nada máis. Moitas grazas. Bueno, pois temos, son 47, ata as 2, pois casi un cuarto de hora para facer preguntas. Así que, se alguén quere tomar a palabra... Vale, Paco. Vale. Sí, para a xente do streaming, sobre todo. Bueno, eu quería coñecer a túa opinión. A pregunta é un pouco radical. Estamos estudando durante esta xornada e temos lido moito sobre como este universo de fake news ten moito que ver coas redes sociais que non teñen ningunha clase de control. As poucas veces que se... Pola nosa parte, porque os que as manexan sí que teñen. Non, claro, falo de legislación, evidentemente, non? Quería citar un libro que non sei se liches, pero se non recomendo a todo o mundo, de Frances Hagan, La verdad sobre Facebook. Esta señora foi unha directiva de Facebook con, bueno, se nos fiamos do que ela escribe no libro, que eu lin hai uns meses, con alto sentido ético, e a medida que vai coñecendo Facebook se vai botando máis as mans á cabeza, termina fotografando case 5.000 e pico documentos internos da empresa que logo pon en mans do Washington Post, non? Ela, cando entra a traballar ali, entra nun departamento, me asustei moito cando vin que existía ese departamento, logo ela o explicou, ela é contratada para levar o departamento de desinformación ciudadana. Entón, claro, unha vez que entendes o que é para evitar a desinformación. É dicir, Facebook, cando nace, ten un departamento para evitar as fake news. Pero ela explica moi ben no libro como descubren que evitar as fake news vai contra o negocio. Por todo o que ti aquí explicaches, unha noticia falsa se viraliza máis rápido, e o único que quere Facebook non é que teñamos, como decía a canción de Roberto Carlos, 1 millón de amigos, senón que o que quere é que pasemos moito tempo aí, porque basicamente o que recibimos é borrollo, non existe o botón de non me gusta, ou de eres un cretino, que podería, por exemplo, implementarse e ver que pasa, non? Eu, cando subo unha foto, pois son o tío máis guapo do mundo. Entón, gústame que eso pase aí, non? É o que fai a xente. Entón, quixera saber, e aí ven a radicalidade da pregunta, se ti crees necesario que se faga unha legislación estricta e dura para estas plataformas. Eu recordo cando naceron as redes sociais, eu escribira un artigo onde dicía que para min xa cumplían, estou falando de hai 10 anos, cumplían a función de medios de comunicación e que había, por lo tanto, que obrigar, se un xornal publica unha noticia falsa, se demostra a súa falsidade, hai mecanismos legais para que ese medio de comunicación non só teña que rectificar, senón que ademais pode ter unha multa ou consecuencias penais. Pero isto non pasa nesas plataformas. Eu podo dicir o que a min me pete, que en principio a plataforma non vai ter unha responsabilidade, non? Cando o goberno hai 8 ou 9 meses, ou quizáis máis, máis dun ano, dixo que querían preparar, foi un globo sonda, rapidamente o deixaron fora, quería preparar algunha clase de legislación contra o que chaman os pseudomedios. Bueno, corporativistamente todos os xornalistas se botaron a yugular
do goberno dicindo que só era coartar a liberdade de expresión. No fondo, o debate é si consentimos todo en nome dunha liberdade de expresión e, por lo tanto, viva la realidade alternativa da que fala Trump, o que dixo o día da súa toma de posesión, no dijo, a partir de ahora todos ustedes son periodistas, referiéndose ás masas que berraban entolecidas cada vez que firmaba un decreto que ninguén sabía o que estaba firmando, pero a xente aplaudía. Entón, ata que punto estarías de acordo con que nos metamos dentro da boca da besta para poñerlle un bozal? Que pregunta máis difícil, eh? Sí, teño que anotar este último porque me quedou moi bonito. Sí. Pois non sei, porque afortunadamente podes entrar nas redes e dicir o que che pete. Afortunadamente. Afortunadamente. Home, se te estaban censurando a ti, que pensarías? A ver, eu podo decir que Leonor Parcero non ten nin idea do tema que hoxe que non é o caso. Eu creo que o fixeches moi ben, pero imagínate que ora en Xe escribo que non tens nin idea, tal. Ben, eso sí, o problema está en cando collo e me invento algo sobre a túa vida, por exemplo, e o coloco aí, ou a través de... Eu pedinlle outro día a ChatGPT que me fixese unha foto de Milei co símbolo do dólar na frente, e fixoma, para un artigo, sí, fixoma, deille as grazas, e me contestou de nada, aquí estou para o que quieras, guapo. Entón, o problema está cando eu collo e a través da inteligencia artificial creo algo, como fixeches ti, non? Ti aí falando en italiano cando non eras ti, pero poderíamos pensar que si es. Entón, eu, afortunadamente, igual lle poño aspas, non? É que é un tema moi complicado. A mí me gusta que existan mecanismos para verificar a información, pero non sei si estou de acordo en que haxa unha legislación para todos, porque por unha banda vai haber países onde non haxa esa legislación e estás intentando poñer portas ao campo de alguna maneira. Non creo que poidas controlar. Por outra banda, eu teño unha perspectiva que non sei moi ben porque está igual está condicionada por a miña experiencia ou que sexa, pero as redes sociais son empresas privadas, non? Eu aquí na miña, non é un medio de comunicación que ten unha finalidade social de servicio público, é unha empresa, este é o meu foro, o meu patio, e aquí comenta quen eu decida e como eu decida. É de boa fe e ter uns mecanismos de verificación. Hasta que punto podes facer unha legislación ou deberías facer unha legislación que controle para que teñan responsabilidade? Certas responsabilidades xa teñen, porque cando hai temas de pederastia, tema de menores e tal, sí que se traballa coas plataformas, con Telegram, con Facebook, con Instagram, sí que hai unha colaboración e están obligados de alguma maneira a tratar de controlar. Noutros temas, non sei que dicirche, porque eu, por exemplo, non marchei de Twitter, de X. Eu non marchei, porque tamén non me gusta decir, aquí había algo bonito e o abandonamos as mans de... É como marchar da rúa e dicir, pois pa ti. Neste momento estou aí, esta é a miña postura. Igual dentro de 2 meses digo, marchei, porque todo era... Como moitos din, pois la red nazi. Bueno, nazi tú, igual, pero hai xente que non, hai unha comunidade, sigo a xente que fai cousas moi chulas e non me parece neste momento práctico que todo o mundo abandone e acabes por non contrarrestar para nada todas esas trolas. A plataforma debería ter un sistema? Sí, para decir todo que moitas das cousas que me aparecen son, xa sei, teñen unha orientación. Tema racista, sobre todo, me sale mogollón, na columna dos que sigo, non na outra. Sabedes que podes escoller ver o que está recomendado para ti e o que ti sigues. Sí que me gusta que existan mecanismos de verificación. Non estou segura de que teñan que ter responsabilidade solo para temas moi graves. Que pasou con... Falastes xa de Bannon e de Cambridge Analytica, creo que a primeira hora. O que vos contaba de Clinton e de Trump, maioritariamente foi en Facebook, toda esa movida de noticias falsas e tal. Hai consecuencias, pero como faz? Porque igual en España tes esa legislación, pero en outro sitio non. Non, é complicado. Non sei que dicirche. Te pedido a palabra aí, Carme Adán.
Bueno, primeiro parabéns por magnífica charla. Eu tiña dúas preguntas, a despois de Fran teño tres, pero a primeira sobre o tema dos sesgos, non? E a perspectiva social da ciencia, que, bueno, a mí me parece superimportante, non? Pero tamén que línea fina, non? Podemos construir, digo, xa na xente que estamos formando, para que non caiga no relativismo extremo, non? Que é unha dos problemas que hai a hora de tratar todos os nesgos e vamos, que creo que as actividades simplemente é a puesta en común da comunidade científica, pues claro, pero eso traspasado a que os feitos, ainda que pouco, se non saibamos como, porque temos os mecanismos de visión, pero algún temos que ponernos de acordo. Entón, como levamos esa perspectiva social, o ti crees, para non caer no relativismo? Segundo, a respecto das redes sociais e a neurociencia, que Fran apuntaba un pouco. Ahora vemos a moitas pais e nais en este pacto polos non móviles, non? Ata que punto, efectivamente, non estamos falando de persoas adultas, senón, eu, na semana pasada, fixe unha búsqueda del porno que podes entrar, a categoría violación sigue estando aí. Tú podes ver, o sea, non pensedes que non teñen móvil, porque solamente tienen que ir a ver donde uno tea e compartilo, é dicir, o sea, violencia extrema, entón, claro, eso está aí, sin regular, sin controlar e con un acceso aos 10, 9, 8 anos, non é solamente que o vexamos nas estadísticas e que o vemos nas casas. Entón, claro, como non se regula isto, por que intereses, a que corresponde e como se contrarresta. E, efectivamente, é verdad que os tecnolóxicos son empresas privadas. Tamén as eléctricas están suxeitos a unha relación, a unha legislación, e non voy a defender as eléctricas, de todo o contrario, o oligopolio. Pero, é dicir, que ocurre coas... Existiu un tempo onde os organistas teñan decálogo de ética deontolóxica, que os recordar, e, bueno, o sea, que ocurre eso nas redes? Porque, claro, calquera pode poñer calquera cosa, pero non coa mesma intensidade, o dano está feito, e despois entraría un tema que me parece importante, non? Que ocurre con esta levar a categoría de espectáculo toda a vida íntima? Donde os adolescentes, pues, al final, son persoas cautivas diso, non? Donde, outra vez, volvemos a ver os estereotipos, Instagram, e o que significa... A mí que como en Instagram solamente me salen, de verdad, dietas para menopáusicas, que esas tú, porque de verdad, no lo soporto más. Y premenopáusicas tamén. Nada, aí todas, pero oye, si la vida mejor, digo, que sí, realmente me quieren convencer que o mellor momento estoy por verlo. Entón, pero as rapazas, non? Que implica outra vez ese período. Entón, non o teño claro, pero creo que algo de regulación ou algo... É dicir, porque teñen que ser as familias que entren en un pacto polo non móvil? O debemos plantexarnos, se non lle damos unha copa de whisky con 2 anos, porque lle damos unha tablet? Igual consultar, digamos, cos profesionais, en canto tempo, que ocurre nese cerebro, cales van a ser a súa construcción de redes neuronales. Bueno, a mí tamén me parecía que é un tema que está aí para o futuro. Vou empezar pola última pregunta. Está ou ben cambiando ou radicalizándose, entre aspas, a mensaxe de que os nenos non deben entrar en contacto con pantallas nas súas idades máis tempranas, a primeira infancia, antes dos 2 anos, ningunha, se cadra un pouco para facer videochamadas con familiares e demais, e despois, cando chegan a outras idades, eu estou observando un cambio aí, cada vez amosan menos e cada vez se revolven máis frente aos seus pais e nais que comparten imaxes súas. Non queren estar aí. O que sí que hai é unha falta, unha vez máis, de alfabetización digital no sentido de que damos por certo o que vemos en Instagram ou o que vemos en TikTok. E non son conscientes, ou non somos conscientes de que é todo unha gran ficción. Hai influencias, bueno, igual que hai tes dietas para menopáusicas, eu teño dietas e exercicio para perimenopáusicas, porque ahora lo más es el entrenamiento de fuerza, e teño tradwives, porque teño nenos pequenos, entonces teño tradwives. Pero eu sei que hai tradwives que teñen un séquito de servicio e que incluso as imaxes que... Bueno, o de tradwives son esposas tradicionais que se dedican á crianza dos fillos, non traballan fora da casa, cociñan, tal, son superfelices, preciosas, nunca están cansadas, teñen unhas casas maravillosas que moitas veces son escenarios.
pero eu sei, non? Eu sei que hai xente que ten unha casa para gravar para Instagram e unha casa para vivir. E que teñen un séquito e que teñen, que teñen moitas facilidades que non é, pois son unha esposa tradicional, son super feliz, non me canso, non sudo, sempre estou preciosa, delgada, guapísima. A parte da alfabetización é importante. A que idade? Teóricamente non poden ter contas nas redes sociais antes dos 14, 16, 18, según que redes. E quero distinguir entre poñer un control a comportamentos e a temas que non son legais, digamos, a delitos, frente a malas prácticas. Hai unha liña, por exemplo, na plataforma de porno en Pornhub, por exemplo, destapouse que había moitos vídeos que eran de mulleres vítimas de trata e que non eran actrices, sino que eran persoas que estaban aí atrapadas nunha realidade horrible e se toman medidas. Hai unha diferencia entre delitos e malas prácticas. Por moi inmorales ou deleznables que nos parezan, non é o mesmo. E na parte de delitos sí que pode entrar a regulación, por supostísimo. E que estou super a favor, quero dicir, non digo que non se teña que regular nada. Esa parte sí que ten que estar, e de feito está. Pero hai outra parte de malas, é que difundes moitas mentiras. Pois que lle fago, non? Son os meus usuarios, é o que está dando a vida e o beneficio á empresa. Como non caer no relativismo? Desto de poñer en dúbida todo e de decir, bueno, todo é relativo. Pois unha vez vais intentando educar. Eu non teño non teño ningunha resposta de nada do que vos contei, porque levo casi 20 anos traballando en comunicación científica e me flipa, perdón por a expresión, pero é que me alucina que catedráticos de universidade, porque agora estou pensando nun en concreto, que crean en según que cousas. E na enquisa de percepción social da ciencia da FECIT vemos que nivel de estudios non correlaciona con crenza ou non crenza en pseudociencias e pseudoterapias. E me flipa que ti sexas un catedrático, vou poñer un exemplo sen dicir o nome, un catedrático de telecomunicación de unha universidade e que cheguen as vacinas e digas que te instalan chips de 5G. E sexas catedrático de teleco. A mí, eso me parece unha disonancia tan grande que non podo entendelo. Entón, respostas non teño ningunha. O que fago é observar e ver o que os que son e as que son máis listas que a min van atopando e tratando de formarme cos estudios que hai, porque eu tiña moitos prexuicios tamén con respecto a iso. Eu dicía, pois solo se van a certas crenzas ou a certas ideoloxías xente que non ten estudios, xente que están en situación de risco, pero é que non é así. Non é así. Unha cousa que ti explotes máis unha base de poboación e digas, pois vou a montar unha clínica vou facer acupuntura e me vou a forrar con a gente que non ten estudios. Non é así. Non, para nada. É unha cuestión de fe. Non sei moi ben se é unha crenza superíntima que non podes desbotar. E o mesmo pasa coas ideoloxías. Dices, como unha persoa con tanta cultura pode ser tan racista ou tan machista? Respostas non teño ningunha e me alucina, pero gústame ver cando comprobamos. Gústame ler os estudios como este que vos presentaba, de que para min unha persoa conservadora e religiosa rexeitaba a ciencia, e resulta que non é así. Resulta que só é así aquí, neste momentiño, neste anaquiño, nesta realidade que me tocou vivir a mí, pero que hai millóns de persoas nos que non é así, co cal non é unha consecuencia. Isto de correlación non implica causalidade, non? Respostas non teño ningunha, temos observación. Vale. Deixamos entón preguntas abertas para reflexionar cada un, porque estamos fora do tempo e agradecemoslle moito a Leonor Parcero a súa charla.